54 finalistas e tan só 18 galardóns. Os premios Martín Codax da Música encheron o Pazo da Cultura de Pontevedra cun espectáculo dirixido por Kiko Cadaval e no que Lucía Lao e María Lado exerceron de mestras de cerimonias. Os grupos Baiuca, Bala, Tansugueiras ou Guiza foron algúns dos premiados grazas ás súas propostas musicais con proxección nacional e internacional. Animar a todos eses grupos vocais e coros que aínda non deron ese paso para presentarse nos premios a que fagan. Porque hai que visibilizar os proxectos. Estes premios son para iso. A todo mundo que consume música tradicional, a todo mundo que fai música tradicional e a todo mundo que fai música en galego, porque en canto isto desapareza, a nosa identidade tamén vai desaparecer. E a todas as mulleres e cantareiras e cantareiros que cantan música tradicional. Solo puedo agradecer haber tenido una vida espectacular. El gran motivo de eso ha sido siempre lo mismo, la música, la música y la música. Siempre. Es lo mejor que existe en este mundo y siempre he podido estar a su lado. A gran festa da música galega estivo marcada pola creatividade, polo humor e, como era de esperar, pola reivindicación. Así que eu quero aproveitar para convidar a calqueira nena, rapaza ou muller a coller un instrumento, a desmitificar esta tontería de que o rock é unha cousa para homes, porque grupo de chicas non é un xénero musical, porque non tocamos como a tíos, e non estamos aquí por ser mulleres, hai moito traballo detrás. Estamos aquí por ser mulleres, que estamos no século XXI, a ver se avanzamos un pouquiño. A presidenta de Músicas ao Vivo, Sonia Lebedinsky, aproveitou a ocasión para reclamar espazos onde estea presente a nosa música, a galega. Precisamos a vontade do diálogo e da escoita atenta. Precisamos situarnos na corresponsabilidade dunha sociedade máis igualitaria tamén na música, respectando sentires e sensibilidades, visibilizando o invisible e desnaturalizando o normalizado. Aposta pola nosa música. Por se estes premios non deixasen suficientemente claro o nivel dos nosos proxectos, solicitamos expresamente ás persoas que se encargan de elaborar a programación de salas e festivais que aposten pola música que se fai en Galicia. O premio honorífico deste ano foi para o saxofonista Carlos Barruso. Cabe destacar tamén que as figuras de melómanos e melómanas entregadas aos premiados foron creadas polo escultor e músico Víctor Lorenzo. Unha nova edición dos premios Martín Codax da Música que termina, pero que nunca rematará, será música feita en galego.